descubriu dunha vez foi faraón cando os egipcios mandaban e agora o bruxo Escara vai tras del noite e día, pero ten 4 guardiáns para protexer a súa vida. Entren as momias, son bellas como andar de pé. Entren as momias, protexen sempre a Ramsés. Entren as momias, e polo mundo adiante van. Entren as momias, os 5 xuntos contra o mal. Entren as momias, son bellas como andar de pé. Entren as momias, os protectores de Ramsés. Entren as momias, e contra Escara loitarán. Entren as momias, e o mundo pensa na victoria, porque as momias vivas están. Somnámbulo como a un exipcio. Veña, abre, por favor. Menos mal. Rapaces, estou... ¡Ah! Aquí. Presley, es ti. As miñas desculpas, príncipe. Non foi culpa miña. Supoño que tiña que petar ou algo. Esta vida nova require algúns axustes. Ti tranquilo, que un non esperta todos os días e descobre que é unha momia. Oiche, raza, a chave que me deches funciona de maravilla. Non é unha chave. É un amuleto do ollo de Ra. E poida que sexa o único que se interpoña entre ti e máis esa besta de Escara. Está brillando. Este cargueino con enerxías especiais que encontrei neste pergameo que nos deixou o faraón. Así debía borrarte da súa vista durante unha temporada. Oh, Raz, podes apurar un pouquiño? Tamén nos axuda a botarche un ollo a ti. E por que non me busca na guía de teléfonos? Porque te coñece como Ramsés, non como Presley Carnavon. E como non hai ningunha entrada nome de Ramsés na guía... Debías estar a salvo. Oiches, Presley, trouxeches hamburguesas do señor Becerro. Trouxen 4. A ver, trouxenvos unha para... É igual. Atende, saben moito mellor se sácalo o envoltorio antes de comelas. De veras? Marmon, non che falaba dese. Parece que fixestes algúns cambios por aquí. Estou preparado para probar a rampla de lanzamento. Saúdos, Presley, hora da xolda e xolda. Dice do rock and roll. Tanto ten. Ah! Nefertina! Nefertina, estás ben? Faino outra vez. Isto a min non me pode estar pasando. A maxia dos faraóns protexe ese condenado mecoso. Non son capaz de atraelo cara a min. 3500 anos metido nunha tumba e agora isto. O que eu che diga é un pesadelo auténtico. Un pesadelo auténtico. Eca, eu, sí. Non é tal. Un pesadelo auténtico non. É demasiado perigoso. Escara, para! Escara, este é bo momento para despertar. Moi bo. Ah! Felicítote por seres tan oportuno. Acabo de capturar un soño, Heka. Un auténtico. É verdadeiro pesadelo. Agora o que teño que facer é buscar a maneira de entregarlle este soño a Ramsés e despois ese rapaz será meu. Ai, non. Rapaces, tedes que apurar. Aí fora hai unhas excavadoras e van facer isto. Protexedo, príncipe, xa me encargo eu desas escapadoras. Na miña vida, como fixeches? Pois nin eu mesmo estou moi seguro. Raz, que me pasou?
É demasiado complicado explicalo agora mesmo. El non o sabe tampouco. Ei, estoute oindo. Estamos preparados para o próximo ataque. Hai máis escapadoras. Escavadoras, son estas máquinas. O museo debeu decidir derrubar a esfinxe. Vos deixádeme sitio para moverme ben. Non, así non, porque van mandar máis. Pero sei dunha maneira coa que podemos salvar a esfinxe. Isto acábanos de chegar. Os manifestantes con disfraces de momias egipcias están apostados no Museo de Arte da Bahía pedindo que a esfinxe quede ali de maneira permanente. Ei, mira, é Ramsés. O que? Onde? Aí o tes. Non dou visto máis ca esas condenadas momias. Pois Ramsés está xustiño aí onde eras. Moi ben. Pois xa que eu non podo ver a Ramsés, vou ter que mandar outro para entregar o meu auténtico pesadelo. A miña sombra é o mensaxeiro perfecto. Que arrepiante é isto. Atacamos con estes estandartes de madeira. Chámanlles pancartas e son para levar na man, non para pegar con elas. Que maneira máis rara de pelexar. E faime caso. Sí, señor alcalde. Os manifestantes van ser desaloxados inmediatamente. Ninguén perturba o museo. Considere o feito. Toma, e non nos fagas enfadar. Eu! Escoitade todos, atendede. Protestando desta maneira non ides conseguir o que queredes. A esfinxe xa non era para quedar aquí permanentemente. Ra está enfadado. Sí, que ben, pois logo xa somos dous. Jerry, que foi o que lle pasou á luz? Ai, para min que me picou unha abella. Ai, este rapaces, onde vai que tiña que estar na cama? Presley, cariño, sinto chegar tan tarde, pero houve unha manifestación no museo e... Que soño máis raro tiven. Ai, pois veña. Non hai nada como a casa dun. Esperta, Presley, é hora de erguerse. Presley, últimamente deitaste moi tarde, cariño. Tes cara de canso. E o papá cando vai volver de Nubia? De Nubia? Sí, miña raíña. O faraón sente que a campaña en Nubia o manteña tan afastado de vos. Grazas, Scarab. Iso é todo. Coma decote son o voso humilde servidor. Aborrezo. Ramsés, Scarab é o conselleiro no que máis confía o faraón. Debes mostrarlle o respeto que merece un gobernador. Iso non quere dicir que sexa do meu agrado. Mamá, podo ir velo papá? Xa sei que o botas de menos, cariño, pero tes que continuar cos teus estudos. É necesario. Un faraón debe ser douto en moitas habilidades. Desexarás estar preparado, non si? Vamos, Bule, que vas perder o autobús. Presley! Ei, espera! Espera! Vas sentar con miña irmá? Sei que és unha muller. Que dixeches? Sei que te estás facendo pasar por un home. Vai en contra da lei que as mulleres guíen os carros. Queda tranquila, gardoche o segredo. Se me deixas guiar. Non estades preparado, príncipe. O voso pai nunca o había permitir. Tampouco cho permitirá a ti como descubra que és unha muller. Non ves? Sí que sei guiar. Non pode ir máis rápido. Que fas? Rápido, rápido!
Nefer deixoume guiar. Guiar? Oh, polas as de Horus, debíades estar aprendendo a escribir. As leccións que eu vos ensino permanecerán para sempre, como as pirámides. Non che digo que non. Arriba, príncipe de Egipto! Estabades dormindo como un crocodilo. Veña, compre seguir estudando. Estaba soñando outra vez con ese sitio tan raro, cheo de carros en cabalos e de edificios feitos de cristal. Ah, este non é momento para esas fantasías. Intento aprendervos ciencia. A ver, queredes aprender como converter unha vara nunha serpe ou non queredes? Sí, claro que sí. A ver, repetide canda min. Un dos elementos máis comúns. Que esta vara de madeira se converta na serpe sagrada que se enrosca na volta do disco dourado de Ra. Que se converta. Hai algo que queira compartir con nós, señor Carnap. O faraón quere que vos convertades nun gran guerreiro, meu príncipe. Hoxe ides aprender como loitar inerme. Quero dicir, sen armas. A ver, adoptad esta postura. Ei, Paspán, iso que ven sendo? Karate para idiotas. Chámase Exiptsu. Ui, que medo teño. Ei, sacádeme daqui! Moi ben, meu príncipe. Pareceme que lle estades collendo o xeito a isto. Meu príncipe, se xa acabastes de mallar en Armón, igual queredes probar as vosas habilidades como cazador. Déixame ir buscar a roupa, Yakal. Rapsés! Yakal! Hai alguén! Ei! És ti, Scarab. Vide comigo, meu príncipe. Vou ir de caza con Yakal. O poderoso faraón regresou de Nubia para encontrarse con vós en segredo. Está esperando no deserto do Nilo Occidental. Teñolle que dicir a Yakal onde vou. Os vosos guardiáns non son de fiar. Sobre todo Yakal. Hai unha gran conspiración no pazo. Por iso o voso pai necesita a vosa axuda. Toma, leva isto. Despois has ter fame. Tía, és boa demais comigo. Isto que é? O teu fillo insistiu en axudarme coa tinta. Sode los dous vos demais. Alguén ten que ser bo. Ti sempre miras por todo o mundo, non sendo por ti mesmo. O faraón auséntase demasiado a miúdo. O mozo Rapsés necesita a nosa orientación, como o noso querido Padjet. Yakal! Onde vai Rapsés? Non foi contigo de caza? Dixo que ia buscar a roupa. Vou chamar os outros guardiáns. Ímolo encontrar, xúrovolo. Non te preocupes, meu amor. Volvo pronto. Non teñades medo, príncipe. A vosa viaxe está chegando ao final. Agora xa o vexo, Heka. Está cerca bastante para poder velo perfectamente. Raz, tesme que axudar. Presley aínda non volveu da escola. Isto dará co amuleto de Presley. E como nos imos amañar neste mundo novo tan raro sen Rapsés? Presley. O príncipe díxonos que camiñando debaixo destes estandartes ninguén se decataría de que somos momias.
Adiante, meu príncipe. Non vedes o voso pai esperando por vos. Papá! Papá! Salvade as finxe! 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 Salvade... Papá! Scarab! Onde está meu pai? En Nubia. Pero por qué? Son o home máis poderoso de Egipto despois do voso pai. Vou ser o próximo faraón. Se Amenhotep non ten ningún fillo que o suceda. Salvade as finxe! Salvade as finxe! Salvade as finxe! Parvos patéticos. Moi pronto nin sequera van ser capaces de salvárense a si mesmos. Oh, teño plans para este mundo, Heka. Estes anos que sufrín encerrado nunha tumba fixen algo máis que soñar con escapar. Soñei coa dominación do mundo. Mira ti, pois eu soñei cunha pedra cómoda e quentiña e un bocadillo de rato. Dentro de pouco vanse facer realidade todos os nosos soños. Oh, ese Scarab. E agora que estás a un paso de converterte en inmortal, por onde vas ir? E agora tes que dicir, vou ir para... Que oportuno. Agora tamén podo acabar coas momias sen necesidade de perseguilas. Hai tempo negóusenos a oportunidade de parar a túa maldade. Non sucederá outra vez. Cando os meus xaptís acaben con vos, vou utilizar as vosas vendas de Baeta. Coa forza de Ra! Arrear estopa. Fora, guardiáns entremetidos. Tiven un soño ben raro. Miña nai, espero que aínda estea soñando. Cando acabe co voso príncipe, non lle van facer falta guardiáns. Ah! Esmagadios! Empurradios cara a beira! Ei, cara de escaravello! Vamos, temos que poñer a salvo. E despois
Despois dunha enorme e espontánea manifestación preto do Concello, o alcalde anunciou que non se vai derrubar a Esfinxe. Polo menos de momento. Como podemos estar na caixa máxica se estamos aquí sentados? Non é nada doado de explicar. Jacal, o soño que tiven era real. Quero dicir, foi iso o que me pasou realmente daquela. Sí, Presley, temo que sí. E destesme encontrado a tempo. Encontrámoste, pero o exército de Scarab era demasiado forte. Non te puidemos salvar a ti e tampouco a nós. O faraón mandáranos protexerte e fracasamos. Que lle pasou á túa familia? Non o sei, príncipe. Foi culpa de Ramsés. Culpa miña. Jacal, non sei como, pero algún día compensareicho todo. Prométocho. Presley é un rapaz que un segredo descubriu. Dunha vez foi faraón cando os egipcios mandaban e agora o bruxo Scarab vai tras del noite e día, pero ten 4 gardiáns para protexer a súa vida. El ten as momias, son bellas como andar de pé. El ten as momias, protexen sempre a Ramsés. El ten as momias, e polo mundo adiante va. El ten as momias, os 5 xuntos contra o mal. El ten as momias, son bellas como andar de pé. El ten as momias, os protectores de Ramsés. El ten as momias, e contra Scarab loitará. El ten as momias, e o mundo pensa na victoria, porque as momias vivas están.